O proxecto do Centro Social de Carreira foi acometido por 3 escolas taller que sucesivamente executaron as obras principais do inmoble. Sen embargo, co cambio de rumbo dos obradoiros de emprego de Ribeira, que dende hai varios anos se realizan en colaboración con Porto do Son, a obra non chegou a rematarse. Xa en 2015 o BNG denunciaba a súa paralización, polo que se aprobou unha partida de máis de 200.000 euros para finalizar o inmoble. No ano 2015, despois de que o BNG denunciara que se estaban deteriorando as instalacións, adicouse no orzamento unha partida de 266.000 euros para rematar o centro, tanto as instalacións interiores como a urbanización exterior. Estamos no 2018 e, como todo o mundo pode ver e apreciar, o centro está sin rematar. Non se fixo ningunha obra. Deteriorouse todo o que vos podedes imaginar. Instalacións de luz, cristais, portas, en fin, un auténtico desastre. Por esta razón, o BNG volverá a levar ao pleno unha batería de preguntas sobre o destino destes fondos e o futuro do inmoble que se deteriora a cada paso. Por eso, as preguntas que llevamos a facer, pois veñen sendo si mantén o goberno de Ribeira os plans de rematar a obra, que é, como xa dixen, unha obra moi demandada por esta parroquia que ten unha intensa actividade con asociacións que fan actos, que fan cursillos e que necesitan urxentemente un centro social. Lle preguntamos cando pensan retomar a construción para rematala. E tamén cando prevé que se vai a rematar esa construción. Denuncian os nacionalistas que non é un caso illado, posto que os proxectos de centros sociais noutras parroquias tampouco chegaron ao porto. Tal foi o caso de Corrubedo ou de Castiñeiras.